A ver, que cada vez que condenamos e berramos contra os asesinatos machistas, contra os homes que matan as mulleres, sempre sale algún ou algúns homes que veñen co conto de non todos somos iguales, non todos os homes matamos ás mulleres. Xa, home, xa. Nin todas as mulleres morremos. Eu non morrín, tampouco, por agora, entendes? Pero iso non quere dicir que non vaia comigo o tema. Non teño que esperar a que me maten para que vaia comigo, entendes? Porque se me matan, xa non podo dicir nada. Entón terei no que dicir cando matan a outras. Non che parece? E ti tamén podías facer o mismo, non? Ti non matas, pero podes axudar a que deixe de pasar, non? Digo eu. Se queres. Pois ala, que vaia ben.